Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Estamos a falar esta semana, como saben, cos nosos representantes políticos. E a verdade é que levamos uns días nos que os membros da Corporación Municipal están a pasar moitas horas no salón de plenos. Imos falar sobre as cuestións que se trataron. E os acompañanos Agustín Hernández, voceiro do PP. Agustín, benvido, moi boas. Boas, Pois pues como digo, moitas horas están a pasar vostedes últimamente no salón de plenos. Imos comezar polo pleno que se celebrou onte. Hubo un debate sobre o estado do Concello, pero quero me referir antes de nada ao pleno para a aprobación definitiva dos orzamentos. Os orzamentos de 2018 finalmente xa teñen o visto bo, xa poden sair adiante. Pero quería facer fincapé nunha cuestión que se deu nese pleno e que houve alegacións por parte da CIGA, do sindicato. E deuse a situación de que BNG e PSOE, que si facilitaron que ese orzamentos sairan adiante, en cambio, están en contra de que se reseitaran esas alegacións. Co cal, é unha situación Pois é un pouco curiosa, non? Así o ve vostede, tamén. Bueno, sí, nos, lóxicamente, a verdade é que estamos sorprendidos, non? Gustaríame lembrar que os orzamentos de, do Concello para o 2018, para este ano, foron aprobados co voto favorable de Compostela Berta e co abstención imprescindible do BNG e do PSDGA. E votos en contra do Votos en contra da única forza que manifestou o seu reseitamento, os orzamentos que foi o Partido Popular. Non? Aprobados inicialmente, a Confederación Intersindical Galega, é decir, o Bloque Nacionalista Galego, presenta unhas alegacións que a intervención do Concello e a propia directora de área eh, pois dictaminan que non se axustan o que permite a lei para eh, que poidan ser tidas en conta ou reseitadas, puesto que non se axustan as posibilidades de eh alegación duns orzamentos municipais na fase de información pública, no? A pesares diso, eh, sorprendentemente o PSDG e o BNG, que insisto, facilitaron a aprobación inicial dos orzamentos, votaron en contra de reseitar esa alegación. Co cal eh se si, eh, o Partido Popular houvera votado de xeito absolutamente incongruente, También como OPS de GAE o Vénega, pues ahora mismo esos orzamentos que estaban aprobados gracias a OPS de GAE o Vénega estarían en un tiempo de desconto, por decirlo de, alguna, de algún seito. durante 3 4 días que pois o concello debería de facer algún tipo de axuste ou algún tipo de cambio para poder levar a aprobación definitiva ao pleno correspondente, no. Por lo tanto, realmente onte o que o que tivemos eh posibilidade de comprobar ese xogo absolutamente pois pues, eh, eh ridículo por parte do BNG e do PSDG, que obviamente si consideran que estes orzamentos non deben ser aprobados o que poderían ter feito na aprobación inicial e votar en contra, incluso onte, despois de que coa voto favorable de Compostela Aberta e a abstención do Partido Popular non fóra eh, tida en conta esa alegación da Ciga, o que poderían ter feito tanto PSDGa e o BNG se si consideran que estes orzamentos non recollen O que eles eh, consideran que é imprescindible que é esa alegación da CIGA é votar en contra e non aprobar os orzamentos. Non, pero eles o que fixeron foi o paripé de, de algún xeito satisfacer a CIGA, a, sindical, a Confederación In -in -in Intersindical Galega, e logo despois... Para quedar ben, diría as, vosted. Para quedar ben, única e exclusivamente para quedar ben, porque logo despois astiveronse na votación definitiva. Nos votamos en contra. Nos consideramos que estes orzamentos non recollen o que a cidade necesita. Nos consideramos que é certo que o desenvolvemento da carreira profesional que é a principal demanda da CIGA é unha carencia no Concello de Santiago que vende moi longe de antes dos gobernos do Partido Popular. Pero o que está claro é que se si o PSDG e o BNG consideran que iso é absolutamente imprescindible, que ten que estar recollido nos orzamentos, o que deberían de ter feito é votar en contra, e a partir disso o señor Noriega debería de refacer os orzamentos para axustar as cifras ao que a cidade e os funcionarios municipais necesitan. O resto é un paripé donde, lóxicamente, o Partido Popular non vai a estar, puesto que, obviamente, nos consideramos que temos que estar, en primeiro lugar, ao servizo da cidade e, en segundo lugar, temos que ter unha política e unha actuación política eh, coherente. Uh -huh. Ben, pois, ese como xa, ese orzamentos eh, quedaron aprobados definitivamente. Despois dese de pleno de aprobación de orzamentos, celebrouse o pleno sobre o estado do municipio, o estado do concello. Eh, hai que decir que un, un debate no que o goberno expón os seus proxectos, as cuestións ou os problemas que considera que ten que expoñer nese, nese pleno, que teñen que ver coa cidade, e a oposición tamén ten oportunidade de valorar un pouco todo ese traballo e toda a situación que temos no Concello. Hai que recordar que é simplemente debater, non se pode votar nada, E tamén podemos dicir que tampouco os coitamos nada novo porque xa levamos moito tempo facendo balances con vostedes, tanto co Goberno de Compostela Aberta como cos distintos partidos da oposición, nos distintos programas, así que máis ou menos xa tiñamos unha idea do que ia pasar nese pleno. Falou Martiño Noriega do relato de Compostela Aberta acerca da cidade. Dende a oposición creen que nin sequer hai ningún relato ou que é iso, simplemente un relato, pero que na práctica non se moven as cousas aquí en Santiago. Vostede facía tamén esa crítica, di que a cidade está instalada no conformismo e que temos que aspirar a algo máis, a aspirar a excelencia. Bueno, que, que, que destacaría, que cuestións destacaría? Pois sí, a verdade é que eu, en lugar, destacaría que despois de unha primeira quenda de aproximadamente 45 minutos e logo despois aproximadamente 30 minutos, a verdade é que é sorprendente o moito que é posible falar nese tempo por parte do alcalde, eh a carencia absoluta de datos concretos que permitan visualizar un proxecto de cidade, de cifras, de compromisos ao respecto dos diferentes proxectos. Creo que onte quedou absolutamente acreditado que esta cidade está eh instalada no conformismo, no gris, na mediocridade. Eh sorprendente que o alcalde pois dixera que unha das eh pois cuestións das dos logros acabados eh por eh, Compostela Aberta é a millora no que son os comedores escolares. Na, nos, eh, é sorprendente que o concelleiro eh, pois dixera que en ningún momento os nenos deixaron de, de comer, non? pero a min gustaríame saber se si Compostela Aberta foi quen de adaptar esas comedores escolares, ese, esa, ese servizo ás demandas das ampas e dos pais e das nais, porque creo que non foi así ao longo destes tempos. Non? É sorprendente que o señor Noriega pois, dixera que temos unha compostela máis, máis solidaria. Non? El mesmo recoñeceu que únicamente foron capaces de dar 200 axudas desa renda social, que foi unha renda social copiada da renda social que implantou o Partido Popular no mes de marzo de 2015. 200 axudas o señor Noriega chegou ao Concello dicindo que había 18.000 persoas en Compostela en risco de exclusión. Obviamente, o que está claro é que despois destas declaracións do señor Noriega, está claro que Compostela Berta fallou a esas 18.000 persoas, puesto que únicamente foi quen de dar 200 asudas que, de acordo coas verbas do propio alcalde, pois eh, afectan a aproximadamente 500 persoas. De 18.000, 500, un fracaso o servizo de axuda no fogar, máis de 5.000 horas que non foron capaces de aplicar, de atender, a pesares de que a xunta concedía esas 5.000 horas, máis da mitad das horas que tiña mensuais, que tiña o Concello á disposición das persoas necesitadas desa de axuda no fogar, Compostela Aberta non foi capaz ata fai dous, tres días de eh, pois dar ese servizo como consecuencia pois de non ser capaz de buscar unha solución a un contrato tramitado no seu día. Estamos a falar que, dende o mes de maio de 2016, Compostela Aberta non foi capaz de atender a súda no fogar que poderia ter feito a través desa de incremento de horas por parte da xunta de Galicia. Estamos a falar de incumprimentos no período medio de pago. Durante seis, dos doce meses do ano pasado, Compostela Aberta non cumpriu co período medio de pago que marca a normativa estamos a falar de retrasos en moitísimos ámbitos da tramitación do Concello, o Plan Estratégico do Turismo, o Plan Especial do Casco vello, o pago das certificacións que me acabo de, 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 referir. Non? En definitiva, nos creemos non é por ser digamos, tremendistas, non é por ser eh, pois, absolutamente negativos, pero é certo que esta cidade está situada no conformismo, está situada na mediocridade como consecuencia de que o goberno de Compostela Berta non estivo a altura do que a cidade demandaba, non? e, e en definitiva e para rematar, é certo tamén que eh, Compostela Berta destila unha certa soberbia cando pois fala da súa estancia no goberno, eh da súa chegada ao goberno en minoría, eles eh, normalmente utilizan frases o alcalde, pois Compostela policromática, Compostela pois con Cores unha Compostela alegre non estamos de acordo con ese tipo de de Santiago de Compostela, ¿no? A Concellera tamén decía no, é que nos chegamos para para quedarnos", non? Bueno, eso dependerá do que decidan os cidadáns no ano 2019. Hai que ter menos soberbia, máis eh, traballo no día a día e eh, tamén máis humildade. Bueno, dicía vostede durante ese debate que coa chegada de Compostela aberta ao goberno local, é verdade, non houbo ningún cataclismo, utilizaba vostedes esa, esa palabra Pero tampouco ven vostedes que houbera cambios moi grandes ou ou eses cambios que se esperaba que pudera haber con un partido xurdido de das mareas cidadas, como era Compostela Aberta. En definitiva, vostede cree que non cumpriron as expectativas. Bueno, creo que hai cuestións absolutamente eh, obxetivables. Eh, está claro que Compostela Aberta moitas veces sin aportar ningún dato Pois, decía, imos a acabar co amiguismo do Partido Popular. Claro, agora atopamos, atopamos na, pro, na propia páxina web do Concello que é eso que viñeron a facer eh, ese teórico, ese infundado amiguismo do Partido Popular, mudáronlo por un amiguismo a... Compostela Aberta, a simpatizantes de Compostela Aberta, a asinantes das mareas. É curioso como protesta a voceira de Compostela Aberta cando nos pois, falamos de datos objetivos. Na propia página web do Concello é posible acceder aos contratos menores, aos, as facturas e aos decretos aprobados durante o ano 2017. Estamos a falar de 399 expedientes, a media por expediente pode estar en dous, tres facturas, polo tanto estamos a falar de miles de facturas, de contratos, de procedimento negociado, de facturas por servicios, por obras, que en moitas ocasións pois os asudicatarios que casualidade son asinante do manifesto das mareas da Coruña ou son exalumnos de algún concelleiro barra concelleira, non? Eso é unha realidade. Non obviamente, non chamamos aos concelleros de Compostela Aberta delincuentes, non decimos que estean delinquindo, que pois, non fagan as cousas conforme a lei. É tamén certo que imos analizar a posi o posible fraccionamento, que é un incumprimento da lei deses de contratos uh -huh. menores, non? pero, en todo caso, o que estamos é eh, dando conta dunha realidade dun movimento político que chegou para mudarlo todo, que dixo que ian a non facer amiguismo coas asudicacións, e, ao final, o que están facendo é precisamente iso. Obviamente, non están facendo ese amiguismo que decían as simpatizantes ou militantes do Partido Popular, que a verdade é que casi nunca acreditaron, pero sí que están facendo amiguismo aos asinantes e aos membros da candidatura de Compostela Aberta e das Mareas de Podemos. Ben, imos xa con outro pleno, como decías, tiberon vostedes moitas horas últimamente nese salón de plenos do Pazo de Raxoi, agora refirome aos xoves da semana pasada un pleno ordinario de, deste mes no que un punto eh, un pouco controvertido, un punto que versaba sobre a depuradora, Compostela Postela Aberta decidiu que vostedes eh, debateran ou se posicionaran sobre ese convenio eh, a asinar entre o goberno local, a xunta e o goberno central sobre a construcción da depuradora, un convenio co que Compostela Aberta non está de acordo, pero quere que vostedes eh, dean a súa opinión ou, de alguna maneira, expresen que é o que hai que facer criticaban días antes dende a de oposición que o normal sería que Compostela Aberta levara unha alternativa para que pois, vostedes poidan dicir pois isto sí e isto non ou o que consideren oportuno iso non sucedeu e aínda en riba había un reparo suspensivo de intervención polo cal tampouco se podía votar nada, así que a indignación foi máxima por parte da da oposición, como valora toda esa situación que se deu no pleno. Bueno, pois, pues, eh, en primeiro lugar, ao respecto do reparo, é evidente que é unha obriga do goberno resolver esas cuestións para poder elevar ao pleno o acordo eh, da depuradora. Non? Nos, en todo caso, fomos claros ao respecto do que acontece en relación coa depuradora. Nestes momentos existe un único emprazamento, un único financiamento e unha negociación. Nos o que decimos é que o alcalde ten que decir a súa opinión ao respecto uh -huh. de esa situación. Se, si, como parece que avanzou no pleno da semana pasada, non está de acordo con ese convenio, pois terá que decir que alternativa ofrece a cidade para que nos poidamos evaluar e tomar un posicionamento sobre esa alternativa. Cando, como e donde propono o alcalde facer unha depuradora que resolva un problema evidente da nosa cidade. Nos temos claro que na mentres o alcalde non dea unha alternativa que poidamos avaliar, a única alternativa viable con financiamento, cunha ubicación e cunha declaración de impacto ambiental favorable é a depuradora do Souto. Por, por tanto, o Grupo Municipal Popular aposta pola execución da depuradora do Souto. O Grupo Municipal Popular considera que o convenio pechado polo señor Noriega coa Administración Central é certo que implica un finanzamento para o Concello do 20% do custe da obra e un 20% tamén por parte da Xunta de Galicia. Ese é a negociación, esa é a negociación do señor Noriega. Nos non participamos nesa negociación. Non, nos, nos non fomos a Madrid en repetidas ocasións a negociar pois, os diferentes detalles. Non, nos non coñecemos eh, pois, como tivo lugar esa negociación. É a negociación do señor Noriega. Pode ser millor ou peor. Nos creemos que podería millorarse esa negociación. Nos creemos, sinceramente, que que o señor Noriega non estivo atento á responsabilidade que debería detentar para pois pues, liderar esa negociación. Nos creemos que o na pasada semana o señor Noriega pois pues, practicou claramente unha censura ao propio concelleiro responsable da materia. Foi o o, o alcalde quen defendeu eh pois pues, o posicionamento do goberno, non? Por tanto, insisto, se si a negociación é mala para a cidade, a culpa é do señor Noriega. Pero, en todo caso, a responsabilidade de que Santiago teña unha depuradora é do señor Noriega. E se si Santiago perde este tren, o responsable dos vertidos que contaminan o río Sar, o responsable da situación de emerxencia ambiental na que está a vacía do río Sar, é o señor Noriega. Por lo tanto, o señor Noriega ten a obriga de plantexar unha alternativa. Eu, cando estive na alcaldía, tiven que tomar unha decisión o respecto dun convenio para facer unha millora tecnolóxica na depuradora da Silvouta. Tiñamos aproximadamente 3 millóns de euros e tiñamos que cofinanciar o resto de, do custe da obra. Poderíamos ter discutido moitísimo máis coa Administración Central, coa propia Xunta de Galicia, pero nun momento determinado eu tiven que tomar a decisión de eh, que era o millor para a miña cidade. E o millor para a miña cidade era pechar ese convenio como calquera convenio podería ser millorable, pero en ese momento foi a millor negociación que nós fomos capaces de facer, e agora mesmo esa actuación está en marcha, está operativa, e permite que a depuradora, inda que non fai o seu traballo o 100%, inda que non depura todos os residuos de Santiago, polo menos a situación está moito millor que fai dous anos atrás. Por lo tanto, creo que fixemos un bo traballo para a cidade. Esa é a decisión que te que, te que tomar o señor Noriega ao respecto da depuradora do Souto. Pois Agustín, relacionado coa depuradora, deuse estes días atrás unha situación que o tenga vostede como protagonista. Vostede acudía, como decimos, hai uns días eh, cos medios de comunicación a unha beira do río Sar para denunciar a contaminación que leva o cauce deste río e dábase un, un acto, unha acción, un xesto pola súa parte eh, quizáis pouco acertado vimos imaxes noas que vosted está tirando lixo o río e iso foi motivo de, de burla e de denuncia primeiro por parte de Compostela Aberta e logo noutros ámbitos para poñernos en situación por se si alguén pensa que foi unha cousa preparada temos que dicir, vostede non foi ali con, pois, con unha bolsa chea de lixo da súa casa a tirar lixo o río senón Que lixo que é do propio río, neste caso estaba nas beiras porque o río ia moi baixo, pero en todo caso en canto medrar ese cauce, ese lixo sería lixo que xa estaba no río. Pero deus esta situación, non de de parodia e e de denuncia con vostede, non sei como asumeu todo, bueno, pues, toda esta situación, non que fo, se creou. Si, sí, a verdade é que foi unha actuación torpe e improvisada, a xente que estivo ali eh, pois esa mañán sabe que non estaba previsto baixar o río, coller o que estaba ali e deixar ese lixo eh, no mesmo sitio, pois non foi acertado, non é edificante, Eh, bueno, a verdade é que eh, bueno, todo o mundo pode cometer un erro, foi, foi un erro, pero en todo caso non temos que esquecer que bueno, é posible, é lexítimo, incluso o goberno tentou sacar todo de contexto e eh, bueno, pois, eh, utilizar pois, esas imaxes para pois, facer chascarrillos ou incluso sacar punta o tema, insisto, non deixa de ser un acto absolutamente torpe, pero o que está claro, por desgraza, é que a contaminación do río está ali, que o lixo nas, nas marxes do río está ali, e polo tanto, que a verdade que desexo, que aqueles que utilizaron pois, Eso, esas imágenes para ridiculizarme para tentar pues, cuestionar o meu compromiso con medio ambiente que creo que a lo largo de mi vida tengo acreditado un longo compromiso e con medio ambiente bueno pues que esas personas que intentan hacer eso eh, pues que si son las que pues, deben de tomar decisiones para solventar el problema que dejen de hacer chascarrillos que aborden el problema que decidan o que tengan que decidir para resolver ese problema porque insisto eh, o peor es eh, que a contaminación sigue le vamos decenas de años contaminando río Sar eh, por desgracia, si no adoptamos una decisión pues seguiremos decenas de años eh, contaminando río Sar eso es o peor a cuestión medioambiental por supuesto es uh -huh. o peor pero también no tenemos que esquecer que hay una cuestión económica eh, si seguimos contaminando río Sar Santiago tendrá que pagar as sancións da Unión Europea por incumplimento de normativa comunitaria e probablemente de non aceptar a execución da depuradora do Souto neste momento, pois probablemente no futuro non sei se atoparemos unha solución millor, non sei, teño dúbidas ao respecto de se atoparemos unha solución que xere menos eh, rechazo, pero en todo caso o que sí que teño claro que será máis custosa para todos os veciños e as veciñas de Santiago. Neste caso, polo tanto, vostedes a pediu desculpas, ademais, nunha rolda de prensa por, por ese sexto ou ese, ese, ese acto, non? Neste, neste caso, pero cree que quizáis se exagerou un pouco esa, esa situación que vostede protagonizou, un pouco tamén polo que está dicindo, que é importante que o río Sar certamente está contaminado. Bueno, Votar a pero... vostede un, un lixo. Creo que foi un acto torpe que foi utilizado hábilmente no ámbito político para tentar desacreditar a, a unha persona que, insisto, eu digo con total humildade, teño ten acreditado, acreditado o meu compromiso eh, con medio ambiente, e tamén teño que decilo habitualmente o meu compromiso co traballo serio, o que teño claro tamén é que nesta vida as improvisacións eh, non son boas conselleiras, e eh, polo tanto creo que hai que tomar nota e non improvisar. Ben, pois, xa non temos tempo para máis, e con isto rematamos, eh, Agustín Graciñas, como a sempre, por acompañarnos aquí no, no Pregunto. Moitas grazas. E a vostedes tamén, graciñas pola súa atención, volvemos maña, como sempre, con máis entrevistas.